recén Moi bien. chegado de México, a túa tarefa vai ser a internacionalización e a cooperación, dous responsabilidades moi importantes e moi necesarias na Universidade de Vigo. Nos últimos tempos temos mellorado bastante en colaboración internacional, temos un 65% das publicacións con parceiros internacionais, pero todavía temos un marxen de mellora, non? E sobre todo, pois, no ámbito da cooperación, pois precisamos esa relación, non, con outros países, pois moitas veces porque eso permite mellorar, non só transmitir o coñecemento, sino que tamén pois facer cambios sociais duradeiros e permanentes, non? Beneficiámonos pois ambos, non? Nós e os países veciños ou os países cos que establecemos esas relacións, non? A cooperación, por tanto, interinstitucional e entre países vai ser un dos teus encargos ou dos teus traballos a desenvolver. Como tes pensado un pouco enfocar ese aspecto? Sí, efectivamente, a internacionalización e a cooperación son, sen dúbida, dúas chaves importantes para toda a universidade que teñen que ser afrontadas de maneira transversal. A cooperación é a que nos permite despois que poidamos facer redes de mobilidade, que podamos establecer redes de titulacións internacionais, dobles titulacións internacionais, titulacións conxuntas. Por iso é moi importante estar situados na vanguarda de universidades a nivel internacional. Por iso é importante que a Universidade de Vigo manteña e comece novas relacións. Para iso é fundamental estar en contacto co Servicio de Internacionalización da Educación en España, o SEPIE. Entón, para iso, nos participaremos en ou na maioría das actividades que eles organicen, como son, por exemplo, as actividades de estudar en España, o que nos permite entrar en contacto con países de todo o mundo. Sobre todo tamén relacionadas con cooperación ao desenvolvemento. Estas feiras permítenos entrar en contacto con universidades do sur global para identificar cales son as súas necesidades e como nós, como institución investigadora e de educación... E tamén aproveitar todas as convocatorias, non, que saca o Exacto, SEPIE e que desa maneira podemos tamén estar... fomentar eses proxectos, non, que ao final, pois para resolver problemas a nivel internacional e problemas da sociedade en xeral. Sí, estar en contacto cos actores a nivel nacional e internacional, que son os que nos dan a información, é fundamental para despois nos comezar a desenvolver proxectos e dar resposta a esas necesidades. Falabas tamén de titulacións internacionais, que non só, titulacións dobles, titulacións internacionais, que nos van a permitir ter unha Universidade de Vigo moito máis aberta ao mundo, aínda que sigamos sendo unha universidade galega, non? Queremos ser tamén unha universidade aberta, que traigamos xente, que a xente tamén poida marchar a outros países e que permita ter esa apertura de mentes, non? E esa, xa o temos, non? Aumentou moitísimo a mobilidade na universidade, o programa Erasmus, o programa Erasmus Plus, non? Nos últimos anos. É esencial que a universidade estea aberta a ter titulacións internacionais. Actualmente temos 9 dobles titulacións internacionais e temos 5 títulos conxuntos, pero sen dúbida temos que seguir traballando, xa que o ter este tipo de titulacións é unha ferramenta de captación de talento e tamén de financiación, que tamén nos vai poder permitir desenvolver proxectos. Vamos a seguir nesa senda, porque de feito agora acabamos de pedir o European Degree Label, e grazas a que temos xa 4 titulacións conxuntas, que é o mínimo que piden, e a idea é que con eso vayamos a ampliar moitísimo máis. Sí, é un aspecto no cal temos que ser fortes, do cal non podemos olvidar que financiación ven de aí e tamén que estudantado internacional cada vez está máis interesado en vir á Universidade de Vigo non só a facer mobilidade, senón tamén a ser estudantes de mestrado e de doutoramento.
e investigadores e incluso PDI a quedar na Universidade Sí, de Vigo. exacto. Pero para iso eu creo que precisamos mellorar un pouco os sistemas de acollida, non? Ujú, Precisamos que a xente, pois, cando ven ca súa parella ou cando ven ca familia, que poidamos acollelos, que poidamos darlle acubillo a esa ujú, xente, que se sinta arropado, que se sinta acollido na nosa casa, exacto. non? Para iso, pois, Sí. bueno, temos de momento, constituímos a universidade como un centro Euraxes, Ujú, temos un Euraxes Welcome Office para a parte investigadora, pero creo que é un pouco feble de momento. Deberíamos exacto. avanzar nesa senda e tal vez pois, montar un centro de benvida Ujú. que sexa común e que acolla todo Exacto. iso. Eso é sen dúbida unha das cousas que temos que implementar, unha oficina de benvida que sexa única e que demos información, acollida, que deamos información sobre os procedementos de visado, que hoxe en día son cada vez máis Máis complexos, complicados. non? A lei de estranxería Exacto. complicounos un pouco a vida aí nese senso. Exacto, sí, e de feito estámolo a notar, entón é fundamental que haxa unha oficina que dé apoio non só aos estudantes que veñen, senón tamén ao noso persoal, aos nosos estudantes e a nosa comunidade que decide ir fora durante períodos longos e que precisa dun visado. En esa oficina tamén temos que dar resposta a esas necesidades que moitas veces atopamos no estudantado e no persoal relacionado coa búsqueda de vivenda, coa adaptación á cidade, coa adaptación aos procedementos da universidade, que ás veces para nós poden ser un pouco sinxelos, pero para a xente de fora Non, son totalmente diferentes. para empezar, porque xa o idioma é diferente, teñen que Exacto, adaptarse ao noso idioma e á nosa cultura, non? eso Sobre é, todo eses cambios culturais a veces son moi difíciles de asimilar, non? Nun eso. primeiro momento, verte acollido e verte amparado neses Ujú, primeiros momentos é unha parte fundamental. ujú. Pois sen dúbida esta é unha das iniciativas que temos que aplicar. E seguindo coa cooperación ao desenvolvemento, que outro tipo de accións crees que poderíamos promover e impulsar na Universidade de Vigo? Ok. Con respecto á cooperación, sen dúbida temos que incorporar a Universidade de Vigo no corredor universitario de refuxiados. Esta é unha iniciativa da CRUE, de maneira que a través dun programa de bolsas poderemos incorporar a estudantado refuxiado de mestrado nas nosas aulas para desta maneira poder darlle pois, unha posibilidade para poder seguir medrando en condicións axeitadas. Seguimos sendo a universidade das persoas e tamén hai que ter en conta que en determinados países, pois neste momento, por mor Ujú, das guerras, pois están a sufrir unhas situacións moi dolorosas, non? exacto. Esa cooperación tamén permite outra relación con universidades, non? E formar Ujú, alianzas. Temos ujú, xa algunha alianza que sí. estamos aí reforzando, Ujú. que tamén promove a Comisión Europea. Exacto. Neste momento nós temos, estamos incluídos en 9 asociacións e consorcios e, sen dúbida, unha das máis importantes nas cales estamos é a Alianza Europea ACINA, Ujú. a Universidade Europea, na cal estamos con 9 socios máis. Este tipo de iniciativas promovidas pola Unión Europea permítennos pois, desenvolver actividades conxuntamente, non só relacionadas con mobilidade, senón tamén, como decíamos anteriormente, titulacións conxuntas, dobles titulacións internacionais, desta maneira tamén pois, facilitar que o estudantado e o persoal de administración, o persoal docente investigador, pois participe en Poida actividades. participar desas actividades e deses intercambios e tamén pois, poida fomentar esa maior internacionalización dentro da Ujú. Universidade de Vigo que afecte a toda a comunidade e a todos os colectivos. Sí, sí, sen dúbida, formar parte desta universidade ábrenos portas que se non estiveramos nese consorcio, pois posiblemente estarían pechadas. Efectivamente. E a todas as persoas da Universidade de Vigo Exacto, nese. para todos os colectivos. Moi ben, e algún outro aspecto? Falábamos tamén de facer unha especie de tarxeta que Exacto. permita. Ujú. Explícanos un pouco en que Unha consiste. das iniciativas é a Ubigo World Card, que trátase dunha tarxeta, unha tarxeta virtual, por suposto, na cal iremos acumulando selos en función da participación do estudantado e do persoal en diferentes actividades de internacionalización, dende programas de mobilidade ata cursos de idioma,
programa Semanas Internacionais, de maneira que ao final desbloquearánse pois unha serie de vantaxas, premios, para que desa maneira visibilicemos a gran actividade internacional que está a facer a xente que compón a Universidade de Vigo e tamén pois premiar a xente que realiza este tipo de actividades. Ademais, esa idea de selos virtuais é moi, bueno, moi Exacto. actual, non? E o estudantado xoven, pois seguramente estará moi satisfeito, non? Deste tipo de aspectos innovadores que para eles pois é unha idea Sí, sí, estou fundamental convencido que vai funcionar que vai. esa actividade. Pois seguro que sí, Iago. Ujú. Pois un placer falar contigo e facer esa universidade máis aberta, máis dinámica, máis acolledora, máis adaptada a todas as persoas que poidan vir á universidade, que se sintan como na súa casa e incluso pois favorecer que os nosos estudantes e o noso PDI pois sinta ese interés por coñecer o mundo, por relacionarse, por ampliar ese ambiente e ese traballo fora das nosas paredes. Un placer. Moitas gracias, Belén. Seguramente conseguiremos unha universidade máis internacional e integradora. Moi ben, moitas grazas.